realidad debería sorprendernos casi sempre, non? Pero neste caso é curioso, porque temos por un lado María Doceo canta a Armando González e por outro lado temos Escolma imposible de Armando González. Dous libros nun. O primeiro libro, porque realmente debémolo tratar así, como se fosen dous libros, e o primeiro libro pois son as cancións escritas por Armando González e que canta María Doceo, esa primeira parte son 38 cancións, e ven acompañado de dous CDs con esas cancións. E a segunda parte, pois é eso que Armando González chama Escolma imposible e incorrecta. Porque o de incorrecta é porque pasaron 52 anos desde que escribiu algúns destes, bueno, desde que escribiu o seu primeiro poema aos 13 anos, e ata agora que se publican pois estos que habrán en todo este libro e que están comprendidos entre o 1971 e 75, o 95 e 98 e posteriores o 2008. O de Escolma imposible e incorrecta, ali porque dependendo incluso de en que época se fagan este tipo de escolmas, pois elixirías uns ou outros, non? E, bueno, el considerou que neste caso, este segundo libro, esta Escolma imposible, pois debería estar subdividida en tres partes. Un cartafol de Couto Misto, que está composto por 10 escritos sobre Couto Misto, un que é a carón de outros autores, que é o grosso deste segundo libro, e que cada poema ou cada letra de canción, porque, bueno, el considera poemas ou letras de cancións, depende de como se mire, non? Pois cada un deles está encabezado polo nome de distintos escritores ou poetas, e unha terceira parte que el chama dedicatorias persoais, na que se incluen cancións ou poemas pois adicados a amigos, a compañeiros, a familiares. A verdade é que resulta interesante coñecer a obra dunha persoa que leva tantísimos anos escribindo poesía e cancións, porque esas letras, ao final, moitas delas rematan sendo cancións que coñecemos sin saber moitas veces quen de cal é a súa autoría.